Aínda que a simple vista parece que xa está rematada, co groso dos traballos da fachada exterior xa listos, a obra de reforma da casa consistorial, na que se invisten ao redor de 3,5 millóns de euros, aínda non o está. Os traballos céntranse na actualidade nos acabados interiores e na instalación dun ascensor accesible que cumpra coa normativa vixente. Segundo informou o rexedor, os prazos que se manexan pasan porque poida entrar en funcionamento a primeiros do ano que ven. Sí, moita xente pensa que pode estar acabada esta obra do Concello, pero non é certo. As obras proseguen no seu interior, coa reforma integral que se lle estaba facendo a este Concello, pois en Ribeira estaríamos investindo 3,5 millóns de euros procedentes de fondos do Estado español para a reforma de edificios públicos. Indicar tamén que este Concello pois, prevemos que poida estar finalizado para principios do ano 2026 e que, por tanto, xa a nova casa consistorial poida entrar en funcionamento pois, a comezos do ano que ven e que a poboación pois, poida ter as oficinas xa outra vez no centro urbano de Ribeira e indicar que agora mesmo pois, tamén estamos cos procedementos para dotalo dun ascensor accesible que cumpra con toda a normativa de accesibilidade e tamén pois, eso, con esas reformas interiores que ainda quedan por rematar. Un dos principais cambios na obra foi a instalación da envolvente térmica, que implicará unha notable mellora da eficiencia enerxética coa instalación de paneis solares e o illamento térmico de todo o edificio, coa instalación de dobre vidro. Por tanto, vemos que o principal cambio é o de fora. Temos unha envolvente térmica pois, con doble fachada, unha fachada ventilada, que permitirá pois, prevese reducir o consumo enerxético e, por tanto, tamén a confortabilidade das persoas que están traballando ali dentro para dar un servizo público en óptimas condicións. Haberá tamén unha reorganización de todos os departamentos para que poidan pois, prestar o seu servizo da mellor maneira posible e agardamos que a veciñanza pois, tamén se vexa con iso reforzada a hora de acceder aos servizos públicos que ofrece o Concello de Ribeira. E para os que xa o preguntan, si terá reloxo. A intención do Concello é instalar de novo na fachada o reloxo que xa presidía o vello consistorio.